pa xentiña da boa. Biscoito de licor de coandro. Flipades, non? Eu tamén, Eu tamén estou flipando, son desos únicos. Mirade, o que fixen aquí, o que estou a facer, o que está facendo o robot, porque agora xa chegamos unha clase, unha idade onde traballamos outros. Pois é montar 3 claras. As 3 claras de ovo que imos a usar, metemos aquí cun chisquiño de sal, porque axuda moito, E listo. E temos aquí as clariñas montadas, a ver. A ver se sale así. Sale. Moi ben. Imos para adiante. Ai, hoxe toca postre, ademais ese licor de coandro que ademais... Claro, algún dirá, oi, pois vai a ter alcohol e non sei que os cativos. Sí, pensei neles. É o principio de todo, o principio da humanidade son os nenos, por aí comeza todo. Hai que pensar en eles sempre, respetalos. Entón, vai a ser apto para nenos. Pero claro, coandro en Galicia. En Galicia xa hai, ao lado do Pirixel, entre o Urego, temos a mí un pouco de Romeu, xa temos o coandro, xa está metido na nosa gastronomía. Pero claro, o licor de coandro, cuidado, hai que aprender a facelo, Non é tampouco hai unha coisa, hai que mirar a ver onde se fai, onde está o mellor licor de coandro que temos en Galicia. Aí está na libreta de notas de Doraemon, o noso Doraemon, o gran Rafa Durán, que ten de todo no seu peto, toda a información está aí metida. Preguntamos a ver, por onde anda? Rafa Durán, por onde andas, compañeiro? Ola, Xoanqui, amigo, oído en Goián, chef, no Baixo Miño, provincia de Pontevedra. Se queres licor de cilantro, eu vouche levar o mellor licor de cilantro, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, que estamos aquí na liña con Portugal, moi preto. Quería facerche unha pregunta, ti que és un home de mundo. Os zombies falan galego ou portugués? Eu que sei, que falan os zombies galego, que sei. Os dous, porque son bilingües, entendes? Preséntovos a Miguel Oliveira de Pazo de Valdomiño, aquí en Goián. Graciñas, Miguel, por recibirnos. Nada, a vos por estar aquí. O chef mandoume que lle levara licor de cilantro, ou de coentro, non? Sí, coentro en galego e cilantro en castelán. Popularmente coñecido como cilantro. Que é o licor de cilantro? Como se fai? Que leva? Que teño unha curiosidade, porque vexo aquí estes ingredientes, contame. Bueno, o licor de cilantro é un licor típico daqui deste pobo, de Goián, data, pois, como pon na receita na etiqueta, en 1877, que é onde o meu tataravó, pois, comenzou con este licor, pois, xa te digo, a finais do 19, non? É un licor que, bueno, o facían basicamente, pois, mulleres, se utilizaba bastante para o que eran as visitas, pero tamén para dolores menstruais e, bueno, dolores de barriga, non? Como calquer outro licor tamén, pero, sí, bueno... Sí que me sona a historia, isto de utilizalo as mulleres para ese tipo de dores, pero que quedou para outra cousa, non? Despois. Sí, bueno, é un produto que todas as plantas que leva aos botánicos son medicinais e digestivos a vez, non? Canela, anís, hortelán, cítricos tamén, naranxa, limón, manzanilla, erva luisa e o coentro tamén. E sabe a cilantro? Sí, pero sabe a semente do cilantro, que non ten nada que ver ca planta, non ten nada que ver, é un produto, o que é a semente ten un sabor moi característico, moi anisado, bueno, é cuestión de probalo, porque é algo difícil de explicar. Pois haberá que probalo, está o equipo aquí dicindo, sí, hai que probalo. Dime unha receita que se poida incorporar á cociña ou algo que se poida facer con este licor. Bueno, o cilantro eu creo que se podría utilizar como se utiliza calquer destilado para a hora de utilizar en cociña, ¿no? Ou para flambear un postre, ou para tomalo solo con xeo e con un poquinho de rallo de limón, ¿no? É un licor que é moi agradecido, eu creo que bueno, gustará seguro.
Xoanqui, vale che o produto ou non? Hombre, que si vale, claro que sí. Bueno, pois aí che mandamos unha botelliña, vamos mandarlle, non? Digo eu. Obviamente, claro. A ver que fai con ela, a ver se aprendemos unha receita nova con este licor. E a ti, Miguel, graciñas por atendernos. Nada, grazas a vos. Temos estar atentos, Xoanqui, a ver que faz. Moitas grazas, compañeiro. Sí, señor. Xa temos coandro en Galicia, non solamente sino un licor. O Lilo xa invita a sobremesa. Ten moita razón, a mellor cunha pedrinha o limón dalle moi ben, segurísimo. Pero non solamente nas sobremesas. Aí atrás fixemos con un peixe branco, unha receita tamén con un licor. E tamén para as carnes. As carnes sobre todo, se son de caza, pensade nelas, vaien moi ben tamén, así un par de culleradas cando queremos facer unha salsa. Pensade cando facemos xa, sin ir á caza maior, non? Unha peitúa de parrulo. Cando a facemos, moitas veces buscamos unha receita moi clásica e con algo doce, como pode ser unhos froitos vermellos, onde metemos tamén unhas uvas pasas, ou podemos meter unhos orellós ou unha cousa así. Bueno, pois tamén vai moi ben. Un chisquiño mentre facemos a salsa, pois tamén o mollo vai perfectamente. Polos peixes brancos tamén. Facemos un rus. Un rus é simplemente mesturar un graso con un pouquiño de fariña e aí dúas gotiñas de licor de coandro tamén vai moi ben, vale? Son ideas. Nosotros o que imos facer é un biscoito. Un biscoito moi sinxelo, non imos a complicarnos a vida, porque mirade, esta é a parte do biscoito. Leite, fariña, ovos, manteiga, lévedo e un pouquiño de azucre. Nada, o sencillo de todo, sinxelo, o que facemos na casa. E despois, onde imos a meter o licor de coandro, vai ser aquí. Aquí, cunha froita. Podemos meterlle unha froita tamén. Pois unha ananá, piña, ou unha mazá, ou unha pera, e demais, deixamos confitar, e demais. Eu escollí uns froitos secos, como pode ser a amendua. Que facemos ao facer isto? Que imos facer ahora na tarteira? Imos evaporar o alcohol. Entón, cando poñamos toda esa cobertura en riba do biscoito, vai empapar todo o biscoito, vai ser un biscoito así baixiño, non lle botamos moito lévedo, vai empapar todo o biscoito, vai quedar humedecido, con todo ese saborazo, é apto para nenos. Vale? Como eu. Poñemos a traballar, que sabe moito de falar. Veña, vai. Vamos para adiante. Veña, baixeiras. Teño que animarme. Mentras non ven a veciña, que é a que me levanta o sangue a min, e a que ven por la mañana vila, andas atontado, non tomas no café. E as horas xa levo 3 cafés en riba, así que veña, vamos traballar. Comezamos, imos comezar cas 3 xemas de ovo, vale? E a azucre. Aí. Vou a comezar aquí a mesturar, pero o que vou facer é, neste cunquiño, vou derretir un pouquiño a manteiga. Vou meter aí no microondas 30 segundos, vale? Así traballo menos despois. Bueno, vou para lá. Vinde comigo. Vinde comigo, esperade aí, que tampouco vou tan lexos, tan... Invitado a ir de camping, pero... Vai. Vale, aí queda. Continuamos. Varillas. Ferramentas que non poden faltar nunha cociña. As varillas. Non sei cal sería a ferramenta imprescindible. Eu penso un coitelo, unha tixola. Con eso faz o que se dá a gana. Pois un pouquinho de aceite, pero prácticamente o que se dá a gana. Vale. E agora seguimos co líquido. Leite. Botamos aos poucos. Vai quedar o biscoito, xa vedes, é unha receita moi sinxela. Pero hai diferencias se traballamos con el e facemos estes pasillos, traballando con el tanto a clara como a xema, que si botamos todo. Eu teño feito, de coller todos os ingredientes, un vaso de abridor, e tira para diante. Teño feito, e cando fago cos cativos ao biscoito, como sale. A veces, agarras na boca, aparece cada tropezón aí de fariña, está aí a primeira, son nenos. Cousas peores nos metimos na boca na hora da vida.
Así que non pasa nada. Pero sí que pasades de chollo de montar as xemas e demais, de facer estas cousiñas, porque merece a pena. Vale? E para dentro, a media cunquiña de leite. Vou ir ao micro outra vez. Que vou a buscar a manteiga, que vai a ir agora tamén. Tamén forma parte dese líquido. Agora así debería estar. E se non está así, con 30 segundos, está casi. Válenos perfectamente. Vedes? Veña, para adentro. Aí está. Moi ben. Ole. E ole. Con que tiramos agora? Ca fariña. Estáme molestando aquí isto. Así mellor. E o lévedo. Fariña e lévedo. Tiramos por tamén... Oye, gústame, cando son así catro cousiñas e dixo, mi madriña querida, que... E estes resultados tan profundos, con tanto sabor, porque este biscoito se o facedes na casa con este licor, vai sorprender, E non pensedes, porque claro, moitas veces pensades no coandro, e non me vou cansar de dicilo, como elemento único na boca. Pensar no coandro, cando temos no padal, hai que xuntalo con outros ingredientes. Vale, é como coller eu que sei, unha cebola. Recén aí sacadas, meter... Ora, a cebola, merques co tomate, con un aceitiño e demais, e cambio o conto, Ben, así os poucos, a fariña. Xa tiña peneirada, pero vou na peneirar un pouquiño máis. Vou na peneirar un pouquiño máis. Así, vaime salir mellor, sabedes? Veña, botamos todo. A iso. Así, aos poucos. Ben. Vale. Vivan os imperfectos. Vivan os imperfectos. Vivamos. Sempre o dixen, Cuidado os guapos. Que si desaparecemos os feos, non sodes ninguén. Pois os perfectos tamén. Como non hai imperfectos, a ver con que presumides despois. Bueno. Vale. Veña, batemos ben. Ben, e agora vou coller este anaquiño así pequeno que vou poñelo aquí para que non pegue o que vamos a facer. Eu fago, bueno, aquí tamén podíamos derretir, pero co calor dos mesmos dedos é ideal facelo cos dedos. Vos dicir por qué? Porque nestes bordiños non hai cousa que entre mellor, ou unha brocha e demais, non? Tamén é certo. Pero así, o tacto temos... É deses sentidos en donde a cociña ten que estar aí. E agora eu sei que está chegando ben a todos os contornos. Moi ben. Moi ben. Eso, Vale. Agora, o ideal sería deixar isto aí un par de horiñas. Porque o deixamos un par de horiñas e o que fai é actuar un pouquiño máis o lévedo. Como temos prisa e demais, vamos deixar menos. Vamos meter no forno xa. Vale. Un chisquiño de... as claras que vamos a montar agora. Ala vai. Vinde a pía conmigo. Uno montar neste cunco que teño aquí todo o que sobra. Vale. Aí está. Pandeiro, listo. Para a panderitada, vale. Agora, as claras. Retiramos as varillas.
E incorporamos as claras. Con movimentos envolventes, Da baixo para arriba, da baixo para arriba, así. Hola, Isa! Hola, veciño, que tal? Moi ben, e ti xa te botaba de menos, Moi ben, iba a entrar bailando e dicir Ibas a entrar bailando, que traes aí? carnaval. Home, unha nieve, adiós, gaña. Moi exótica, dixen, la vida es un carnaval. Ai, como Lembreme de me gusta. Celia Cruz. De Agora Celia sí, Cruz, trouxen xa. azúcar. Toma ya, trouxen xa unha Tes un aire, ti, con piña Celia Cruz, de fulianta. Por aí vas ben, por aí vas ben. Tal cual. Por aí Íbamos vas ben. Pois mira pa aí, unha piñiña, oiches? Pois, mira, vou usar agora. Ah, vale. Pa que pare? Pa sobremesa? Pa sobremesa, sí, señor. Vou usar agora. Con marilla el dedo, oiches? Ves? Teño aí as mazás a ver que fajo con elas. Asadas. Ah, moi ben. Asadas. Dime, contame. Hai mazás asadas? Vou facer que teño mazás tamén. Ora, hai moito mazá. Moi ben, sí, señor. Pois nada, a piña serve para todo, é unha das froitas, das millores froitas que temos tamén, das máis completas. E dixen, vou levar certo. unha ao veciño para que a use. Oes, e non é curioso de que ora chegou o Nadal, non? Sí. En todas as casas hai unha piña. Sempre, sempre. Pero bueno, Sempre, antes do todas, entras no Nadal hai unha piña. E piñas non temos aquí na horta, antes non? do Nadal tamén. Ou ti tes? Porque tes non, piñas na horta non se me dan ben. Todo chegará, eh? Non se me Que te dan, de coñece? momento non. Pero eu penso que a ver, xa en lata tamén, Donde haxa unha fresca que se quita a lata. Ai, sí. Pero nunca falta, a piña sempre se tomou. Nunca. Verdad? Chega o Nadal e tal, e os postres importantes onde unha piña. Bueno, máis dixoche unha cousa, eu cando como moito nesas comilonas que nos xuntamos todos, dame unha piñiña, para que me anda Verdad aquí que esto. sí? Sí. É digestiva, verdad? É digestiva, eso axuda moito. Pero bueno, se a vas usar, vala a partir agora xa, daquela. Vou a partir, sí. Pois daquela agora facho un mesmo. veciconsello. Sí, tes algo que dicir tamén que a piña. De beleza. É que Hombre. mira, a piña Bueno, a mí de beleza non me fai falta, pero eu escoito tú igual. sempre fai falla. E sirve para un lote de cousas. Porque mira, aínda pa o pelo, pa a cara, pa cando chinchan aquí as olleiras. Bueno, Estamos eso- así. eso teño eu un- Un lunes, pois tamén pos unha rodaxiña, nin Unha pepino, piña, nin nada. meto unha piña en cada ollo, quito as gafas e... E que vai toda a noite aí, con dúas pinadetas aí. Xa verás. En lugar de ter marrón, tes negro. Vou meter isto no forno. Vale, veña, pois espérate aquí. E vas partir a piña. Pois aí vai quedar. Vou limpar aquí primeiro. Vai quedar aquí 180 grados, uns 30, 40 minutos por aí ando ao conto. Sabes como se mira, non, Isa? Aí tá. O biscoito cando está feito. O De meterlle o con- espeto. Sí, salga limpo. efectivamente. Bueno, E xa iba a está. dar aquí. Pero bueno, A se ver. lle das ti a tua maneira, non sei como A vas ver. usar. Corto aquí e detrás. Aí e o cu. É o cu. Moi ben. E agora polo lado. Toma isto, Moi para ben. para atrás, ou puñal. Vale, perfecto. E agora que vas facer? A ver, eu necesito, mira, colle unha rodaxa, ti... Bueno, ti precisala toda, pero... No, toda non te preocupes. Ah, vale. Eu necesito machucar un pouquiño de piña Sí. e mesturala con un pouquiño de aceite de oliva. E vouche facer Vale. unha hidratante pos beizos. Ah, pros beizos. Claro, para cando Hidratante pros beizos. Para cando chegas a casa. Eu botolle touciños e os beizos, Vou saboreando toda a tarde. Quedan brillosos, É moito. Mira, pois aquí mesmo xa. Vou no Aceite picar de oliva, así. colleche un pouco. Sí, é un pouquiño. Vou usar 2 cachiños na máis. Vale. O corazón quiteillo. A ver, ui, está dura. Podíamola bater, tamén, ou a mellor cun garfo. Mira que me escapa aquí a metina tan piquirrichiña que me escapa. Quitas o corazón? Sí, está ali. Aí o tes aí. Ai, o corazón non me gusta nada, chico. No, porque A aí ver, está... seráme mellor con está garfo. un garfo? Sí, A peña está maduriña, Sí. Está ideal, Para os postres isto dá azúcar e amazo, Sí, moi ben. Amazo, Pois isto faz así, tritúrala. Sí. E co que che queda é mezclado, mesturado, así, con un pouquiño de aceite de oliva, poslle os beiciños. É unha super hidratante Vale, para os beizos. para os beizos. Eso Me digo, sobre todo no poñer outro inverno, pouquiño. verdad? Cando agrietan así Home, tanto. caseada das mañás, como che Caseadas da quedan mañá. aquí, jolines. Eu xa os teño curtidos, pero... Xa, pois... Ai, pero eu cuídome, xa o sabes. Sí, A xeada, mira, andar está axiada moi xa ben. non me gusta, pero que me cuarten os beizos tampouco, Bah, claro. Bueno, Deixa mira, aí. eu vou poñerme a facer xa, porque ti fas eso, pero eu vou a... Eu Ti xa alegras acabei, a mira. vista e alegras Mira. os beizos. Eu alegro o estómago. Ves? Mira, pai, ves? É co aceitiño de oliva e ca piña. Entendes? Vas Isto botando deixalo así. así un par de minutos.
Ah, vale, un par de minutos, tampouco tonto. A ver, non, un poquinho un máis. pouquiño, mira. Non ves que dache aquí a pastiña? Sí. De todas as vitaminas que soltou. Mira, oiches, que cos de todas as vitaminas que soltou a piña, ti vaslle dando así e deixala así un anaquiño. A máis co poder do aceite de oliva, entendes? Isto é super hidratante. Genial, Bueno, déixote. Bueno, oye, veciña, Habrá mira. que probar o biscoito ou que? Sí, ven dentro de unha hora. Vale, Para que me dé genial. tempo a facer, pois, non... Genial, e se leva piña moito máis, xa é digestivo. Xa é digestivo. Non, E veña, non, vas. vais cear e despois baixas, vale? Vale, veña, Bueno, chao, veciño. veña, Isa, chao. vémonos, chao. Moi ben, quieto. Aí vai. Isto para aquí. Bueno, vedes, agora mesmo teño metida a manteiga, o que imos a facer é quitarlle un pouquiño o corazón, así a parte máis dura, e isto imos a marcalo ben, aí na tixola. A piña. Oe, pero é certo, moita popularidade ten en Galicia, son destas cousas, e ainda non temos. Bueno, eso penso eu, porque o mellor o gran Rafa Durán me sorprende, dice, como que non hai piñas en Galicia? Como que non hai? A onde vas, muchacho? E colle e me dá aí facá. Como se chaman agora? Un zasca. Chámanse zascas. Vale. Veña, para adentro. Este é o meu amigo Carlos Gago, cando íamos a... Estou falando xa fai anos, E cando íamos facer as churrascadas e demais, sempre eu encárgome do postre. E collía, sempre collía unha piña, azúcar moreno, poñía en riba da parrilla, despois de facer o churrasco e demais, e poñía así eliscos todo, botaba azúcar moreno por en riba, eso era o postre. Sinxelo, tamén. Don Carlos Gago, gran amigo meu, gran gaiteiro, pero sobre todo, gran persoa. Vale, moi ben. O que vou a facer agora é marcar ben esta piña. Antes de marcar ben, vou coller un pratiño, a decentar a mesa de traballo, este aceite que volva ao seu sitio, e limpamos. Moi ben. Culler e garfo. Isto fora. E quédanos estas tres cousas. 8, 9, 10. A tope. A tope. Teño no 9. Vamos a ver como vai quedando isto. Ainda non marcou, que va? Eso hai que marcar un pouquiño máis, ten que ser un pouquiño máis, e vades ver como coñe esa tona marrón. Bueno, deixa de marcarme. Vou marcar ben esta piña. Vémonos agora, antes de botar estes ingredientes, vémonos no chisco deste ollo. Agora. Apajando o lume xa. Bueno, teño biscoito, mirade isto, como queda. Non botei nunca en pecado de botarlle aportar máis grasa. É suficiente. Vai a quedar totalmente absorbida, que é unha noz ou media noz de manteiga, nada máis. E agora mirade como queda, vedes? Non soltou nin evaporou prácticamente nada dos seus xugos. E aí a temos, perfectamente marcada. Toda a piña, que rica. E que se tedes aquí un fuciño en riba disto, non sei, é unha tentación, coller e non botar unha piña destas para o padal. Vale. Agora, collemos froitos secos. Eu creo que as abelás, neste caso, van moi ben. Ora, que tedes as noces do país aí, cascades unhas poucas pelades ben e tal, e para dentro, Unhos anacardios, vale perfectamente. Unhas améndoas tamén vale. Agora, as abelás quedanlle moi ben. Licor de coandro. Riquísimo. Todo, o copón. E aquí unha culleriña pequena, porque quero arrastrar todos, un par de culleradas. Isto, a parte 12, onde está? Bueno, primeiro, na piña. Segundo, no licor de coandro. Tamén leva o seu azucre. E agora, a terceira parte. Por eso, non aconsello botar máis azucre. Creo que vai a chegar perfectamente máis o que leva o biscoito.
perfectamente. Vale. Para adentro. Uah. Gústame moitísimo esta receita. Moitísimo. E mirad o mollo que se está preparando. O alcohol xa prácticamente está fora. Truco. Temos aquí o biscoito. No momento que apagei o forno, estuvo o biscoito en repouso un pouco e baixou. Ideal. Que non baixa. Ese lombo que sole facer o biscoito, cortámolo. Buscamos unha parte plana. Sirve para dúas cousas. Primeiro, para sentar, para quitar ese lombo. E segundo, para que empape mellor o biscoito. Empapa moitísimo mellor nesta salsiña, neste molliño que imos a poñer agora encima. Ben, como este quedou moi ben, sin querer e tal, quedou aí completamente pero queremos que empape un pouco, non? Apagamos isto, isto xa está. Collemos un garfo e pinchamos todo ao redor. Todo isto vai facer de que sea un biscoito normal a ser un biscoito o que se coñece polo biscoito borracho, non? Que tería que ser levar o alcohol cando facemos o biscoito, pero neste caso imos a proporcionar sen alcohol todo este mollo. Pero que axudamos con isto? A que empape para dentro, a que se humedeza ben. Ve de lo xeito, non? O sentido común. O menos común de todos os sentidos, din algúns. Ai, que rico que isto vai estar, xa veredes. Iré preparando un cafeciño, para tomar. A ver cantas partes, de aquí salen... Bueno, si me deixo guiar por o padal de algúns, de aquí salen 4. Imos intentar sacar 8. Ben, fora. E agora, arribamos aí ben. E asentamos toda a piña. Por toda a contorna, imos facerlle así a parede todo ao redor. Non sabedes o ben que ule. É sinxelo. Para que vexades, olle, que a piña... Aquí pasamos por 3 fases. Primeiro, a fase cruda da piña, que está roboísima xa por sí. Aí non descubrimos nada. Segundo, a prancha. Facer a piña a prancha. Xa temos outra forma de facer. E con un licor de coandro, que facemos? Un biscoito. Botamos agora. Bueno, pois mirade, vou asentar, vou botar todo isto por arriba. E agora, o único que temos que facer é deixar a refriar un pouquiño, antes de desmoldar e antes de presentar. Vémonos agora no chisquiño deste ollo. Aí xa, no esquiniño da mesa. Ata agora. Como protagonistas, a piña e o licor de coandro. Nun cunco mesturamos as semas co azucre, o leite, a fariña, o lévedo e as claras montadas a punto de neve. Incorporamos a un molde enfariñado e cocemos no forno 35 minutos a 180 graus. Nunha tixola marcamos ben a piña cun chisco de manteiga. Engadimos as abelás, o licor de coandro e o mel. Cubrimos o biscoito co almibre e a piña. Empratamos e listo para comer. Bueno, sinxelo de facer, 4 cousiñas, 5, 6, que di 4 e 16. Pero digamos, temos todo na casa. Temos que ir a por ese licor de coandro, que eso non o perdonamos, eso nin de broma perdonamos, porque dalle este rock and roll aquí a esta receita. Pero bueno, un xeito máis. Vale, de facer un biscoito, de traballar ca piña, que sí que ahora chega en esta época é a que teño razón cando hai unha piña en cada casa. E bueno, digestiva, ben para o estómago, e temos sobremesa feita no chisco dun mollo. Pouco hai que traballar, por aquí, que estamos bajiños xa. Un biquiño e unha aperta, e ata outro día. Eu vou papar hoxe. Chao.